Incluídes no repertorio un tema fascinante que é o de Rosariño de Enrique Curtier, non? Un músico da saga dos Curtier. Eu tive unha experiencia bastante, bueno, interesante, non? Con os Curtier, que están perfectamente estudiados polos irmáns Cancela, e eles biografaron e contaron un pouco todo o seu repertorio. Pero na casa de Vilancosta, cando estábamos estudiando a Marcel Valladares, vimos unha partitura dun Curtier, dun Juan Curtier, que foi o profesor de violín de Pintos, foi o profesor de violín de Marcel Valladares. É dicir, son personas absolutamente relacionadas con a intelectualidade da época, con grandes personaxes, non é unha familia espectacular, non? Rosario era unha das fillas de Enrique Curtier. Supoño que está dedicado a ela, non? Rosariño, además con ese nome galego con esa terminación galega tan bonita, non? Cariñosa, non? Tan cariñosa, non? Bueno, é un pouco, non sei, me parece que a peza que triunfase un pouco de Curtier, non? E que tocamos todos este dedicado, pois a súa filla tamén ten algo de simbólico, non? En todo isto. De motivo, sí. Nada, fixámonos no repertorio destes enormes da música galega, os 30s. Unha conexión máis, non? Entre esa música académica e a música de gaita. Instrumentos tradicionais, gaita e requinto, escritos con unha brillanteza absoluta por Ricardo Curtier e levados a unha armonía e unha naturalidade moi notable, hasta o punto que o grupo foi un grupo notabilísimo, non? Claro. Fixo xiras en América, o sea, actos realmente moi notables, non? Para o que era a sociedade e os músicos máis ligados. Tamén a nobleza ou a burguesía entendía que non era exactamente un grupo, entendo eu, non? Un grupo de gaiteiros popular, tal, senón que había como algo máis, non? Un refinamento. Sí. E nada, incluímos este fragmento, de verdad que non está toda a obra, onde tamén nos atraiu moito o mismo, non? Que con solo 2 instrumentos escritos, claro, era un músico profesional, Curtier, conseguía vislumbrar unha armonía que nos iba cantando. Entón, como non leválo ao acordeón, non? Esa primeira parte maior e despois esa segunda parte menor, que aínda que non hai sensible, recorda un pouco a menor armónica tamén, entón, moi romántica realmente, non, a canción. E despois eu creo que sucede moito que exemplos destos de directores de banda, non é o caso exactamente, non? Pero posteriores a Curtier, que fixeron pezas inspiradas no folclore ou con ritmos do folclore, hai amoreas. Pero este tipo dou cunha clave melódica destas que vas tareando para casa, e esa é a virtud, o talento, independentemente que fora académico ou inculto popular, o que podemos entender como máis tal, a brillantece pasa como con Mozos do Penedo ou con pezas de compositores que teñen unha melodía, pois es que a vas tareando para casa. Entonces, que ben captou e que ben pillou a esencia, non, da melodía, non, do concepto da melodía popular, non?